O Club Atletismo Barbanza dará o pregón do Carme dos Pincheiros. Será o mellor escenario para destacar os logros da entidade con 2 medallas en campeonatos mundiais e 3 en europeos. Este venres arranca o Carme dos Pincheiros da Pobra do Carmiñal e o tradicional pregón será o pistolero de saída destas recoñecidas celebracións. Recentemente anunciouse o pregoiro deste ano, que será a Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza. É un pequeno reconocemento, digamos, a toda a trayectoria. Só houbo no caso no 2015 que dou no Lidia Parada a nivel personal, polos seus resultados dese ano. Pois ora foi unha proposta que nos fixeron desde o Concello fai un par de semanas, bueno, valorando e demais, pois iso, un pequeno reconocemento e un pouco dar a conocer. Somos moi conocidos, que levamos máis de 40 anos, pero tamén hai moita xente que está apartado do deporte, tampouco non sabe os logros que se lograron, a trayectoria que ten os nosos atletas e demais. E, bueno, pois mira, é unha forma de darse a conocer e saber o que estamos facendo día a día cos rapaces. Será un momento moi agardado e especial para dar a coñecer a historia do club e os seus fitos. Conta cun amplo palmarés con 2 medallas en mundiais, 3 en campeonatos europeos, 78 a nivel nacional e máis de 70 no galego. Ao final, que che digo, é un reconocimento ao traballo que se leva facendo desde fai 42 anos, os resultados que están conseguindo os chavales, que como ben dis, parte de Lidia, Ana Peleteiro, Jessica Real, Lidia Forján, Lara Iglesias, atletas internacionales, con títulos nacionales, compitindo en campeonatos do mundo, luchando por Xogos Olímpicos. Estamos falando de palabras maiores nun pueblo, digamos, pequeno como é a Pobra, pois é bonito que se lle faga un reconocimento a toda esa trayectoria do clube e dos atletas. Teñen xa todo preparado e no balcón da Casa Consistorial haberá unha representación do atletismo Barbanza. Vai ser unha pequena representación dos atletas, os que principalmente desde o Concello e desde o clube, digamos que é un pequeno segredo para que non se sepa hasta o último momento quen vai salir a falar e demais. E iso vai ser os atletas os que van a encargarse do pregón, falar un pouquiño da trayectoria do clube, os resultados, o que se fai e o que se está conseguindo. O pregón desenvolverase o venres 14 de agosto ás 9 da noite, como sempre será no Concello Pobrense.